As xirafas non poden bailar. Esta historia trata dunha xirafa que non era capaz de bailar. Algúns animais da selva non querían estar con ela e deixábana soa. Isto lle puxo moi triste. O saltamontes, que vira todo, achegouse a ela e lle dixo que non se desanimase, que todo o mundo podía facer o que se propoña. Para bailar só precisaba de ritmo, así que colleu o seu violín e comezou a tocar unha música tan fermosa que a xirafa comezou a bailar dunha maneira singular. Tan ben o fixo que todos os animais acercáronse a ela e remataron facendo unha gran festa. Por iso, debes saber que todos podemos lograr o que nos propoñamos, de diferentes maneiras, ao teu ritmo, da túa maneira. Non te desanimes. Ti podes.